chegan as festas? Sí, por eso hoxe vamos cociñar un doce para o Nadal. E como se chama ese doce? Brownie de castañas e chocolate de Galiza. Cales serán os ingredientes? Xa sei, 250 gramos de manteiga, 140 gramos de chocolate Pazo do Coruxo, 4 ovos, 150 gramos de azúcar 120 gramos de fariña, e 285 gramos de marrón glacé. todo da nosa terra. Escoita, ti sabes o que é o marrón glacé? Díxame pensar. Pois non, teremos que preguntar aos nosos compañeiros. Pois vamos a chamarlos. Rapaces! O marrón glacé é unha castaña glaseada ou confitada. É unha lamentada na gastronomía italiana e francesa. Estáse a implantar en Galicia, España e Portugal. Adeus! Agora imos vos dar máis información sobre o castaña e o seu froito, a castaña. A castaña é o froito do castiñeiro. O castiñeiro é unha árbore típica dos soutos galegos, na metade sur de Lugo e toda a provincia de Ourense. Non está na beira do río, se tampouco está moi lonxe. Hai zonas en Galicia como Tribes en Ourense e o Courel en Lugo. É unha árbore que se utiliza para facer cestas, mobles e moita máis cousa. E florece sobre maio e xuño. As castañas pódense comer crúas, asadas, fervidas ou doces. En Galicia, ademais de asadas, adoitan comerse cocidas con sal e ervas, como a fiunche ou a néveda. As castañas para se conservaren teñen que estar completamente secas antes de retirar a cápsula espiñenta. Adoitan guardarse nunha caixa ou barril cobertas de area fina. As castañas son ricas en grasas, vitamina C, proteínas e minerais. Agur! A castaña foi básica na alimentación dos galegos. A fariña de castaña fíxose antes que a fariña de trigo. A castaña é un dos froitos máis antigos de Galicia e o que máis se asocia co outono. Hai centos de anos, cando non existían as patacas, en Galicia empregábase comer as castañas nos caldos, quisos e cocidos. Os veciños xuntábanse nos outros, vareaban os castiñeiros e metían as castañas nos sacos, cas que sobraban facían unha festa. Hoxe en día celebramos a festa do magosto. A xente reúnese en aldeas e barrios e comen castañas asadas, acompañadas de chourizos e polo primeiro viño tinto da colleita do ano. Tamén é costume tisnar a cara coa cinza da fogueira e rematar con contos e cantigas. Agora imos vos dicir algúns refráns que coñecemos. Por San Martiño faise o magosto, castañas asadas, viño ou mosto. A castaña no Nadal sabe ben e pártese mal. Castañas, noces e viño fan as delicias de San Martín. A castaña que está no camiño é do veciño. Agur! Agora imos vos cantar unha cantiga típica do magosto. Troceamos o chocolate para despois derretilo mellor en baño María ca manteiga. Este chocolate tan rico. Derretemos o chocolate a manteiga a baño María. Mentres derretemos o chocolate e a manteiga, batemos nun recipiente os ovos e o azúcar. Estes ovos tan ricos son da casa dos meus avós.
vamos a mesturar o chocolate e os ovos. Ahora mesturámoslo todo ben. Engadimos a farina. A continuación, engadimos a crema de castañas doces, é dicir, o marrón glacé. Agora que xa está a mestura dentro, metémola no forno a 170 grados durante 18 a 20 minutos. Cando sae do forno hai que deixar a refriar mellor dun día para outro. Aínda que se non podedes aguantar, xa o podedes comer. Debes falar amor para non esquecer o galego usamos para non o perder. Recorda que temos unha lingua viva, hai que darlle uso sempre. O galego, en galego, en galego, en galego. Oe, abre os ollos, fala galego, disfruta das cosas boas que ten Galicia. Abre os ollos, fala galego, disfruta das cousas boas que ten. Queiras namorar e non saibas que dicir, vai en galego, xa verás que ben te sentirás. E si chove que chova, xa mo día miña nai, coa lingua das teus pais triunfarás. Amor, amor, amor que chama amor, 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 amor a miña terra. Amor, amor, amor que chama amor, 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 amor a miña terra. Es más divertida. Venga, toma, que va. Abre os ollos, para galego, disfruta das cousas